Let's get it now. Experto día aquí en Foz con estas fermosas e coloridas alfombras de flores polas que pasará a Virxe do Carme. Bos días, Fernanda. Hola, bos días. Bueno, dixen bos días, pero en realidade para ti son case boas noites, porque levas aquí traballando, pois, desde que hora empezaste a traballar? Pois empezamos sobre as 4 da tarde para cortar a flor, un grupo, vamos, todos os da calle, e despois a continuación, pois, ir xa montando, poñendo, marcando, e empezando por aquí, por facendo as alfombras. O dos cristais é unha idea moi original e moi bonita, Sí, a verdad que sí, que queda ben co sol, luce moito, a verdade. Todo o mundo participa. Dicíasme que o faz con moitísimo agarimo e moitísima devoción tamén. Sí, eu creo que sí, gústame moito este día, porque é un, digamos, que un recuerdo, non? Aos pescadores que falleceron nun barco que se chamaba o Jesús Nazareno. Para non ser un día moi bonito, o Día do Carmen en Foz, que nacemos aquí e que temos a tradición de facer as alfombras desde pícaras. Entón, pois claro, é emotivo. Xa na túa casa facían alfombras? Sí, nosotras nacimos aquí, todas neste barrio. I hear a voice call, calling out for me. These shackles I made in a town to be free. Vivo no estranxeiro, en Suiza. Coincidimos que este ano estábamos aquí de volta, despois de moitos anos, e sempre é bonito ver isto, e dá gusto ver este pueblo así. Na que vivo fora hoxe en día, eu crecín por aquí, entonces isto levo sempre comigo. A Virgen do Carme para nós é a madre. Algún momento acordeime dela moito. E salvoume, que estou aquí. Agora que xa sabemos como se elaboraron estas magníficas alfombras, imos coñecer os grandes protagonistas desta procesión. Preséntovos a todos os rapaces que van na procesión da Virxen do Carmen de Foz. Aí ustedes a todos. Como se decide que unha persona vai ser porteadora da Virxe do Carme? Pois nada máis que a querer, a devoción, mostrar o respeto e a admiración pola Virgen, que a nosotros é o que nos impulsa a facer todos estes esfuerzos que vamos a facer hoxe. Ele é un fiel reflejo do sentir do mar. Estuve debaixo do mar, na galera do Cantábrico. E os mariñeiros errando salustianos que non nos vamos, que vai xurdindo, que vai. E foi xurdindo o barquiño, eu pensando sempre na Virgen do Carme. Cada vez que a miro, caense máis lágrimas aos ollos. Mirar para a Virgen do Carme. Eu son un devoto fervoroso dela. Unha devoción moi grande, porque aparte de ser meu pai, mariñeiro, pois temos xente que morreu afogada no mar. E nós, pois, aparte disso, tamén somos roderas, mi irmá e máis eu. Entonces isto levámolo, pois, desde pequeniñas con nós. Non se pode vir de calquera maneira. De calquera maneira, hai que vir guapos. Pois salir na tele, eu. A Virgen tenos aquí todos os días. Eu son daqui de Foz e temos todos os días aquí. Non que máis é o que menos todo lle pide cousas, non? E non sei como dá para tantos, porque todos a pedir, non? Unha virxe só. Pero a Virgen é moi favorita para as persoas que a queren. Estamos a presenciar un dos momentos máis agardados do día. Portada polos seus confrades, a Virxe do Carme sae do templo para bendicir as rúas de Foz. Emocionase moito cando ves sair a Virxe do Carme? Sí, siempre, son todos los años. Y hay años que más, en función de lo que haya sucedido durante ese año. Axudoulle moito a Virxe do Carme a usted? Tengo mucha fe. Es bellísima, es dulcísima, a mí me reconforta mucho siempre. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Vexo que aquí levades unha rosa na man todos. Sodes mariñeiros e queredes honrar a Virxe? Home, claro, que hai que honrar a Virgen, que é a nosa patrona. Con a rosa? É de sempre, así mismo, é.
está moi correcto. Usted recorda algún ben que lle fixo a Virxe do Carme? Claro que recordo moitos, pero se os teño que contar chego daqui a mañá. Temos o recuerdo ese dos náufragos que morreron de Foz e deses barcos que eran compañeros nosos e vímolos desaparecer. A Virxen para nós é a cousa máis guapa que podemos ter, non? E desde logo que nos impresiona e nos emocionamos aí cando cantamos. Por lo tanto, estamos moi agradecidos da Virgen e moi contentos de poder cantarlle o noso grupo Mar Aberto esta canción. No sueño ricos tesoros, ni sueño barcos guerreros, sueño con las velas blancas, sueño con ser marinero.